Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Hoxe, 8 de marzo, evidentemente estaba claro o tema que tíamos que tratar neste Día da Muller, onde hai moitos asuntos en riba da mesa, é un debate que facemos habitualmente por estas datas, pero con toda a polémica que temos en riba da mesa. Evidentemente, creo que é hora tamén de escutar a mulleres, ademais de diferentes idades, sobre as problemáticas que lles afecta no día a día, que tamén en xeral, con moitas leis ademais en riba da mesa. Así que o que teñen que falar son elas, non eu, así que vou presentar as nosas convidadas no día de hoxe. Saudamos en primeiro lugar, por certo, tres no estudo, unha de maneira online. En primeiro lugar, a coordinadora da Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo, Rosa Fontaiña. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén está con nós unha politóloga especializada en igualdade de xénero e a coordinadora tamén de formación para a mocidade nesa canteira de igualdade da Deputación de Pontevedra, Priscila Retamozo. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén temos aquí con nós a unha psicóloga con máster na rama xurídico forense e tamén na orientación educativa, Sara del Valle. Que tal? Moi boa tarde. E nos acompaña hoxe de maneira online, socióloga, directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo, Águeda Gómez. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Teño que comezar, sei que a mellor é o tema máis mediático, pero a verdade é que é o que se fala. Realmente, se escoitamos as tertulias nos medios de comunicación estes últimos días, e sobre todo porque este é un tema que se está debatindo, ademais, agora no Congreso dos Deputados, como é esa lei do solo si é si, que se aprobou xa a finais do ano pasado, 2022, e todas as consecuencias de todas esas penas que se están rebaixando e que obligaron a esa modificación que quere levar adiante o PSOE en contra de o voto de Unidas Podemos. Creo que todos se escoitache desos diferentes argumentos, así que eu creo que é hora de que opiñades vos, que me comentedes un pouco que vos parece o que está sucedendo con esta lei, se credes que é necesaria unha modificación ou non. Así que veña, Rosa, comezamos contigo. Madre mi vida. Eu digo que aquí siguen mandando os poderes fáticos. E ese é o problema que hai coa lei de si, porque esta lei que teña... A ver, sempre pode haber un oco onde poida meter ou un dedo ou un alfiler. Sempre hai un oco nunha lei, non? E este oco, pois aproveitaron os xuíces e xuízas conservadoras para darlle un freno a todas as políticas de muller. Eu sempre mirei desde aí. Que se estuvo analizando, se estuvo traballando no tema e que se presuponía que podía pasar algo. Pero nunca todo isto de ir a por nós. Eu considero que isto é ir a por nós. Es decir, que un suízo ou unha suíza decida facer eso, sabendo que pode facer o de outro xeito, non meter el dedo aí en ese poquito que había. Outra cosa son as forzas políticas, pero que isto é un golpe de Estado en toda regla, non? Contra as mulleres. Eu ves así. A ver, Sara, ti que tes a información na rama xurídica, como ves este asunto? A ver, en primeiro lugar, creo que hai que ver como era a lei anterior, non? A lei anterior o que diferenciaba era entre agresión e abuso. O abuso implicaba que non houbera uso da forza ou intimidación. E a agresión, sí, que é unha cousa que confundía moito, que era que pode haber unha violación, o que se chama violación, nos casos de abuso, non só nos casos de agresión. O único requisito era o uso da forza ou da intimidación. O que chamamos violación é o acceso carnal por vía anal, vaginal ou bucal, ou a introdución de outros membros do corpo ou de obxetos pola vía anal ou vaginal. É unha violación. E diferenciaba se había unha utilización da forza ou da violencia ou da intimidación, e en base a eso indicaba que era abuso ou agresión. E a orixe de todo foi a caso da manada, obviamente, non? Que se estaba identificando que era abuso cando era evidente que había unha intimidación porque eran 5 contra 1, se ese é un caso que non tiña ningún sentido. En ese caso se estaba aplicando mal a legislación vixente. Non era que non houbera un recurso para facer unha condena adecuada nese caso. O sea, que había armas coa lei anterior. Ademais, o que pasa nos casos de violación é algo que en psicología se chama inmobilidade tónica, que pasa, ademais, en un porcentaxe moi alto das mulleres, que hai, digamos que como somos animais, en realidad, hai 3 estrategias cando estamos nunha situación de pánico, non? Escapar, enfrentarnos ou bloquearnos. E a inmobilidade tónica o que fai é que a persoa é como que se bloquea e se disocia e deixa de loitar. Entón, claro, se hai 5 contra 1,
o máis probable que lle pase eso, non que se poña a pegarse con eles, non? Porque entra nunha situación desesperada. Entón, agora, supostamente, esta lei o que respondía era a ese tipo de problemas e fixo eliminar o abuso e puso todo como agresión. E modificou as horquillas a baixa en moitos casos, sobre todo nas penas máis baixas. Entón, o que está pasando é que, por exemplo, nun caso de violación, antes había penas de 6 a 12 anos e agora de 4 a 10 anos. A 10. Sí. Perdón, porque é de 4 a 12. E de 4 a 10 en caso de abuso e de 6 a 12 era en caso de violación antes. Vale, entón que pasa? Que se condenaron a un home a pena máis baixa, en caso de agresión, agora vanlle poñer a máis baixa que hai agora, que son 4. Entón, eso é o que está pasando, basicamente. E claro, como a legislación funciona con que se hai unha nova lei ten que ser se é máis beneficiosa para o reo, se aplica esa legislación, se non é máis beneficiosa, é ao revés. Basicamente están aplicando o que di a lei, e como non puxeron ningún mecanismo para que non se aplique, é o que está pasando. O sea, ti crees que hai un problema na lei, entón? A lei diminuiu as penas máis baixas. Vale. Básicamente. Sí. Priscila, a ver como é este asunto. A ver, a mí me parece que vou a recuperar un pouco o que dicía Rosa ao principio. Eu creo que a veces non estamos tendo os debates sosegados e tranquilos que precisamos sobre a lei, porque hai eses poderes fácticos ou esas pelexas partidistas onde o feminismo non acabamos de atopar un sitio, porque institucionalmente nos queren colocar nun lugar ou outro, de tal xeito que se eu critico esa reducción das pinzas, das penas, pois entón me estou posicionando nun sitio. E se eu o que fago é falar, por exemplo, de que estou a favor do artigo 7 da Lei do SOE-CSI que fala da prevención e da sensibilización no ámbito educativo, pois entón me estou posicionando a favor da lei. E é como, pois non, unha lei é complexa e necesitamos un debate sosegado de que aspectos das leis nos gustan, que aspectos das leis non nos gustan tanto, que aspectos da lei imos a aplicar e como os imos a aplicar, e eu eses debates pois non os vexo. Por exemplo, o que vos falaba fai un momento do artigo 7 que é a prevención e a sensibilización no ámbito educativo. Quen vai dar eses contidos sobre coeducación? Que vai dar esa lei? Quen vai dar esos contidos sobre educación afectivo-sexual? Onde van recibir o profesorado esa formación? Con que recursos se vai facer? Pois iso non se está discutindo públicamente. Eu non estou escoitando de onde van sair eses recursos. Eu non estou escoitando se se vai contar coas asociacións feministas que levan anos e anos traballando sobre este ámbito antes de que existiran leis e antes de que existiran recursos. Entón, pois eu estou bastante enfadada, porque eu considero que como feministas pois se nos está querendo colocar en nun espazo, nun campo de batalla onde se supón que temos que estar unhas contra outras, onde se supón que hai moitísima polémica, pero onde o que non hai realmente é un debate tranquilo, sosegado, onde podamos escoitar as posicións e onde podamos facer reformas e onde podamos aplicar as leis como teñen que ser aplicadas ou como as feministas queremos que se apliquen, que favorecendo a igualdade entre mulleres e homes e pondo solución a situacións reais que se están vivindo. Non se está falando no marco da lei do SOE-CSI das agresións que estamos vivindo no noso diario. As que traballamos en asociacións feministas, as que somos activistas de rúa, estamos fartas de escoitar o que pasa nas discotecas, o que pasa nos institutos, o que pasa aquí en Vigo na ESAD, o que pasa, non sei, nos espazos de traballo. Entón, iso é sobre o que temos que falar e iso é sobre o que temos que por solución. En vez diso, pois estamos falando de penas, de xuristas, de cousas sobre as que non temos demasiado control tampouco. A min me preocupa especialmente pois estes discursos de onde non deixan espazo para que poidamos falar e que para que poidamos propor as solucións que por outra parte xa estamos poñendo en marcha antes de que existiran as leis, porque asociacións como a de Rosa levan anos e anos traballando sobre isto sen recibir ningún apoio ou moi pouco apoio institucional. Entón iso que precisamos que nos escoiten e que non pretendan xogar con nos a estas dinámicas de amigo e inimigo. Eu que penso que de ninguna maneira se pode volver ao que vivimos moito con moitas mulleres, que cando chegaban ao xuízo
es que non levaban ningún... El non tenía ningún arañazo, non tiña unha patada, non tiña un non sei que, non tiña un non sei canto. E ti ves a muller tan indefensa, víctima de un tipo que a muller, cando mira este tipo diante tan agresivo, pois moitas veces non pode nin facer así, es decir, se queda bloqueada totalmente. E nos xulgados estás demostrando, e seguimos así. E entonces, a min o feito de que as mulleres non teñen que demostrar que se defenden, porque as mulleres non teñen que defenderse de nada, o que non teñen que ser atacadas, o que teñen que ser respetadas. Entonces, a min o que me gustaba da lei, precisamente era que a muller non teña que demostrar nada, nin que se defendeu, nin que se deixou de defender, nin que se outro la arrastrou para aldea, levou para lá, non sei que, e que estamos retrocedendo. Retrocedendo, por qué? Porque se nos está creando moita confusión. Moita confusión. E entonces, que pasa? Como podemos telo claro? Mira, eu en principio penso que máis pena ou menos pena non rehabilita a nadie. A nadie. Nin sirve de exemplo para nada. Os maltratadores non se rehabilitan. Non se rehabilitan. Digan o que digan. Uno entre mil, uno non sei que, uno entre mil, vamos a ver, es que non podemos estar gastando os recursos que temos para camiñar de cara á igualdade e para que se nos respete como personas, como mulleres, en todos os eidos, gastando con cousas inútiles e con cárceles tampouco. Os delincuentes teñen que ir ás cárceles. Bueno, teñen que ir ás cárceles, lógicamente, non? Pero non con condenas grandísimas, es que é igual de 8 que de 12, es que é lo mismo, é que sale igual, ou peor, ou peor. Entonces tamén temos que tener en conta esas cousas que estamos dicindo, penas ejemplares, non sei que, se empezou por aí hai moitos anos e non se conseguiu nada, nada. Entonces, a min o que me parece é que o que estaba dicindo Priscila, o que se este dividindo a sociedade, o feminismo, as activistas, entre... Entón, esa é unha influencia partidista, o sea, son cousas que eu, polo menos, non quero entrar nelas. Porque non vou estar mirando, depende de quen veña, pois se fala del Valle, se fala non sei que. Non, o que pasa é que temos que ser reflexivas e pensar que veu pasando hasta agora, en 40 anos, que veu pasando? Pois veu pasando o que agora parece que se repite o principio. O principio, se as mulleres temos que loitar. Agora están demandando moito que as mulleres aprendan a pelexar, que aprendan a ver... Sí, perdón, Rosa. Sí, pero vos esa es para la pobre Águeda, que como está online, es que non puede ser limpio, así que Águeda, adiante. Nada, que concordo moito con todas as intervencións que hubo antes, bueno, sobre todo a psicóloga forense para aclarar esas cuestións pois máis específicas ou especializadas. Penso que o contexto electoral está servindo un pouco para polarizar, e tamén é certo que o antifeminismo sempre vai utilizar as como disidencias ou os debates que hai dentro do feminismo, porque o pensamento feminista non é un pensamento totalitario ni de pensamento único, sino que camiñamos xuntas, dialogando, conversando e construindo, tendo disensos e diferentes sensibilidades, pero como que de algún xeito estáse usando políticamente eses disensos para amosar a cidadanía e despois tamén as lóxicas dos partidos, non? En un contexto electoral para como subliñar eses disensos. Eu creo que a lei do solo sigue sí é un avance, gústame moitísimo a parte que comentaba Priscila vinculada á prevención, á educación, etc., que creo que é a asignatura pendente así no noso país e no noso sistema educativo. E respecto ás penas, claro, ao non ser xurista ou penalista, cóstame como opinar ou concluir algo, non? O que sí é certo é que o corpo das mulleres é un pouco o terreno, o territorio onde en disputa para o patriarcado. E igual que son as violacións sexuais ou as violencias sexuais e a prostitución, que tamén é violencia sexual, os ventres de alquiler, de alugueiro, perdón, todo eso estás como é un indicador un pouco do nivel de
dominación patriarcal que temos en cada sociedade. E no noso caso, esta polémica é incluso tamén o dereito a interrupción voluntaria do embarazo, non? É dicir, en cada sociedade, vendo cuánto de libre é o corpo das mulleres e cuánto poden autoxestionar, estamos vendo o nivel, non, de intensidade patriarcal. E aquí é un pouco un exemplo nun contexto histórico específico por as liortas electorais. Creo eu que ten que ver con eso, non? Claro. Priscila. Nada, un pouco recuperando, totalmente de acordo con Águeda, a min me preocupa que moitas veces pois estes debates o que levan é a cidadanía pois a dicir cousas como, bueno, é que para que vas denunciar se logo van sair á rúa e os van votar, o sea, esas cousas son comentarios que eu teño escoitado e como E claro, isto nos fai moitísimo dano, porque estamos nun país onde, según a macroenquisa de 2019, creo que era o 11%, solamente denunciaba o 11% das mulleres que viviran unha agresión sexual. Entón, temos un problema de falta de denuncias. Isto nun estado onde cada 4 horas se denuncia unha violación. Entonces, o problema que estamos creando é lanzando unhas mensaxes que impiden ás mulleres que denuncien. Entón, isto é o que temos que vixiar e a mí me preocupa moito, pois iso, os estilos comunicativos, o xeito en que temos que comunicar, nese sentido, se teño que facer, eu que sei, pois autocrítica, pois tamén o fago. Me preocupa moitísimo non estar trasladándolle a cidadanía que máis alá das desavenencias que podemos ter, temos claro que hai que denunciar, que os agresores teñen que ir ao cárcere, que as mulleres precisan xustiza, que vai máis alá dunha sentencia, porque ti non vas denuncias unha agresión sexual que, por certo, tarda anos ás veces en que sexa o xuízo. Cando lle dan a pena, pois ti te curas, pois non, ti precisas moitas veces acompañamento psicolóxico, precisas recursos, que pasou durante ese tempo, se tiveches que se tiveches unha baixa, se tiveches que deixar o teu traballo, se tiveches que eu penso, eu que son autónoma, por exemplo, pois que pasaría comigo, como podería seguir dando obradores, pois ao mellor teño que deixar todo iso, temos os suficientes resortes na sociedade como para acompañar as vítimas? Esas son as preguntas que nos temos que facer e coincido coas miñas compañeiras que non estou tan preocupada polas penas como por se temos os resortes suficientes para que cando ti denuncies unha agresión esteas acompañada e poidas non solamente despois da sentencia, sino antes da sentencia. Estamos contigo antes da sentencia, dándote apoio psicolóxico, dándote xustiza. Niso parece que a lei avanza, pois iso é do que quero falar. Pero non hai recursos sociais, porque os servizos sociales teñen que ir por diante da denuncia. E cando a xente non denuncia é porque non hai unha resposta. Iso está clarísimo. Tanto en violencia de xénero como en abusos sexuais, como en todo. Porque as respostas que hai son terriblísimas. Entonces, claro, ti decides denunciar, pero e despois? Despois non hai nada. Despois, ao mellor un tratamento psicolóxico pode ser un día ao mes, se te vas polas vías, se tes que dispoñer de un acompañamento real, tes que dispoñer de un tratamento anticipado antes de meterte en eso, para que ti estés reforzada, chegues a pasar por todo o que ten que pasar unha muller despois, e que estés reforzada, e para eso se necesitan moito máis servicios, e moita máis conciencia de que isto ten que ser así, transmitida á sociedade. Unha muller non pode coller a abuso sexual, ao día seguinte denuncio, ou unha malleira ou un maltrato psicolóxico. Si, ao día seguinte denuncias, e despois que? Despois que? E aí ese acompañamento todo que hai que facer coas mulleres. Por eso, nós cando traballamos coas mulleres vítimas de violencia, primeiro estamos con elas, se chegan antes, e miramos a situación dela, o entorno, con que vai a contar, con que apoios vai a ter. E iso é fundamental, porque logo a muller, se se atopa sola, tanto nunha violación como nunha agresión do tipo que sexa, esa muller é imposible. E logo a resposta judicial é terriblísima. É moi mala, moi mala. Además, recentemente un caso moi mediático foi o futbolista Dani Alves, onde vimos como en moitos programas televisivos se pon como en cuestión todo o relato da víctima, se pode buscar o recoveco para que saia o futbolista beneficiado e que incluso tivo que renunciar a unha indemnización económica para que non lle crean que foi porque quería sacarlle diñeiro a unha persoa que ten que é rica, podemos dicir. Imagínate ese nivel.
Claro, claro. Imagínate este nivel Claro, máis baixo todavía, que non se coñece. Sei, Sara. Non, ese caso é un exemplo de aplicar ben un protocolo, non? Pero o que pasa é o que comentan elas, que hai falta de recursos. Porque unha cousa que poña a lei, outra cousa son os recursos. Claro. A asistencia psicolóxica privada é moi cara. Ten que ser pública, e máis que as mulleres que están en situaciones de violencia ou de maltrato, moitas veces teñen moi poucos recursos. Obviamente se sinten totalmente desamparadas, e máis están nunha situación de aislamiento social. E despois, o tema das cárceres, obviamente aumentar unha pena ou diminuíla, pois é debatible, non? O que pasa é que, dende logo, para a muller que sufriu a violación, seguro que prefire que este 6 que 4, non? Sí. Pero a clave tamén é a reeducación, que, aínda que no ámbito penitenciario, non? O que pasa é que eso tamén está aínda, digamos que en pañais. Se fan estudios, pero é moi difícil valorar se ti traballas en rehabilitación cun maltratador ou cun agresor sexual nunha cárcere, se ese tratamento ou ese programa de reeducación funcionou, porque a única maneira de saber se funcionou é volver a pillalo, que volva a delinquir. Sí. Senón, podes medir variables como tolerancia a la frustración, control de la ira ou cousas así moi específicas, pero realmente esa persoa vai deixar de agredir? Por certo, xa para rematar coa libertad política, pero quero preguntar, o tema do consentimento, que é o que se di que se pon en xogo ou non, solicitando unha reforma. A ver, o consentimento xa estaba incluído como tal, obviamente, na lei anterior, porque para que haya un abuso ou unha agresión ten que haber unha falta de consentimento, e a base xa estaba recollido no Código Penal. Que pasa? Que agora modificaron a definición de consentimento, ten que ser como explícito, clarísimo, ese consentimento. O sea, ampliar un pouco máis esa definición como tal, basicamente. Bueno, un pouco para evitar o que pasou co caso da manada, o que falábamos antes, non? Aí o que defenderon os agresores foi que houbo consentimento porque ela en ningún momento dixo que non. Entón, que iso non quede lugar a dúbidas, que se hai 6 pavos rodeándote, obligándote a ser penetrada polos todos tus... perdade que o diga así, pero que nestes termos isto foi o que pasou, e aínda así hubo un xuiz que dixo que notaba un certo ambiente de jolgorio. Entón, claro, para que iso nunca máis volva a ocorrer é a reforma da lei e a reforma do consentimento. Pero o de sempre, en realidad, o que está faltando é a perspectiva igualitaria ou a perspectiva feminista nos xuíces e xuízas, porque hai moitas xuízas que foron capaces coas leis anteriores de aplicar leis xustas. E o mesmo con esta lei, probablemente, se hai xuíces machistas, van buscar o buraco na lei para poder aplicalo de outro xeito. Entón, necesitamos reformas que efectivamente vayan no legislativo, pero, bueno, gustaríame saber a opinión de Águeda, que o mellor disto controla máis, pero eu coido que legislativamente España é bastante avanzada. A mí me preocupa a aplicación desas leis, me preocupa o marco social no que se aplican esas leis. Porque eu sinto, pois iso, cando chegou isto da lei, o que me atopo dentro do alumnado, por exemplo, de secundaria é se agora van ter que firmar un contrato para poder manter relación. É como un bulo que circulou tamén. Efectivamente, e é como, pero vamos a ver, imaginadevos que sí, que existise tal contrato. Vamos a ver, pero por moito que ti firmaches un contrato, que pasa? E logo se me arrepiento que como firmei un contrato xa está. Entón, a mí me preocupa moitísima a educación sexual desta rapazada que se estas persoas están pensando que efectivamente a lei o que plantexa un contrato, que evidentemente non, como non están super cabreadas e están dicindo hai que quemarlo todo porque si unha rapaza logo se arrepinte que ten que seguir polo contrato? Non, lles parece que esa é unha boa solución para garantizar a súa seguridade. Ostras, a mí me pone a pel de galiña. Pero ti non podes firmar un contrato se é algo ilegal. Tú podes firmar un contrato de que vendes o teu riñón, pero é ilegal. Entón, da igual o que firmaras. Basicamente. Claro, ata que punto e sobre todo ata que onde os coloca eles, non? Entón, eles serían capaces de manter unha relación sexual con alguén que non quere mantela se firmou o contrato. O sea, é unha locura. Moi loco, moi loco. Águeda, veña, que te tirou aí... Sí, Cristila... Claro, porque o que se está falando é un pouco tamén sobre a cultura
afectivo-sexual hexemónica, non? E, claro, un pouco estamos imbuídos, por unha banda, nas jerarquías de xénero, propia do patriarcado, e por outra, nunha especie de cultura da violación que eu creo, non? Que achaco en gran parte a falta de educación afectivo-sexual reglada, pero tamén a hexemonía un pouco do relato pornográfico mainstream, que finalmente o que te está dicindo é que o desexo de elas é o de menos. A ti o que te erotiza é violentar a unha muller, non? Entonces, esa forma de erotizarte a través da agresión contra unha muller ou a, non sei, como a falta de desexo mutuo e compartido, e eso se normaliza e parece que eso é sexualidade, non? E non violencia, eu penso que aí é un pouco a clave. E seguramente o debate ideal sería, neste caso, no, da opinión pública, pois justamente cuestionar ese tipo de cuestións, porque o que, por exemplo, nos chega a nos da Unidade de Igualdade do alumnado da universidade, que ás veces prodúcese o chamado estas violacións en cita, que é que tú quedas cun colega, un amigo, un rollo, un amante ocasional, etc. Chega un punto en que tú non queres continuar a relación sexual, eles continúan, aínda que tú dixeras que non ou non o digas explícitamente, elas quedan en shock, por eso que chamaba a inmobilidade tónica, que pareceme que é unha resposta moi habitual para de supervivencia, non? E entonces elas teñen a sensación despois de que, bueno, foron agredidas, pero realmente como teñen a sensación de que non se resistiron activamente, pois entón eso non é unha violación, por tanto non pode ser denunciado, síntense mal, bueno, e todas esas cuestións. E aí sí que se requeriría moita pedagogía, sobre todo para encarado un pouco a eles, non? Para decir, mira, se non te desexa ou se nun momento dado non queres seguir, igual que ao revés, pois eso non é unha boa relación sexual, non? Ou é unha boa sexualidade, que é o que buscas, non? A través da violencia ou buscas, non sei, unha comunicación entre iguales, non? É unha cousa, eu penso que eso é o máis importante, esta cultura un pouco afectivo-sexual hexemónica, pois que non sei, que é produto de siglos de patriarcado, non? De algún xeito. Temos que facer unha breve pausa publicitaria e retomamos este Vigo Debate.